entón, pois vai en tarxeta. Pero senón, a mí me gusta saber o que teño, porque pasa un pouco isto, a xente non sabe, xa non sabe nin o que debe, porque as maneiras que teñen os bancos de cobrar, a mí sorpréndeme, non cobran ao mellor o día 1, cobran o día 18, cobran o día 19 e ao final non sabes ao final canto debes, ao mes seguinte debes outra cantidad, sigues dándolle a tarxeta. Entón, E logo están as plataformas as plataformas que venden, evidentemente, que tamén che poden dar... E que aprazan. Que che poden dar crédito, no sentido que che aprazan as compras. Entón, ao final, o que temos que saber é o que temos, que de canto temos para dispoñer. Mas claro, porque senón, o que non temos vamos debelo, e vamos debelo, vamos arrastralo. Pero da tarxeta impúxose despois da pandemia, quero dicir, parece xa que non se pode pagar en efectivo. De feito, había sitios en que parecía que non é que mirabanche mal se pagas en efectivo, como dicindo a calquera cantidade, ademais, porque antes había os cartéis que decían, mire, non se cobra menos de 10 euros con tarxeta polo custe que tiña a TPV, non? Pero sí que é certo que é algo que favorece o consumo, porque non es consciente do que estás a gastar e dos cartos que che van a apuntar na túa conta. Ao final, o que tes é uns cartos que recibes cada mes e tes unha nómina e deses cartos se dá o do que dispós. O que non dispós é tempo que lle debes ao banco. Claro, hai que levar ben as contas polo que poida pasar e mercar con sentidiño e con cautela que logo veñen os arrepentimentos. Imos falar agora dun par de conceptos que seguro que na casa lle soan a chinés, pero que están moi presentes na nosa vida e agora non lo vai explicar Víctor. Falamos da barataflación e da reduflación. Isto aféctanos a todos a diario, prácticamente. De que consiste? Eu tamén tuve que estudiar. En que consiste a barataflación? A barataflación, eu estuve mirando e para mí o exemplo é que se pensamos en cousas que nos gustaban de pequenos, eu que sei, o que fora, galletas, o que fora, que sabían dunha maneira e hoxe en día saben doutra distinta, pois, ao fin e ao cabo, do que estamos a falar na barataflación é que o que lle cambiamos ao produto son os ingredientes. Collemos outros de peor calidade para seguir mantendo un prezo e a idea de que esa cousa non subiu de prezo, pero resulta que está feita con peores produtos. Ou é máis barata. Normalmente o que fan é como... Mantelo o prezo, pero os ingredientes son máis baratos. Máis baratos, porque con o tema da inflación, ao final, a maneira de vender de que isto non subiu, é sacar, nese caso, cambiar os produtos para que sexan de un prezo máis. Pero yo que non é a única técnica medio enganosa, porque falamos tamén da reduflación. É algo semellante, pero distinto. A reduflación sí que porque se ve máis, no sentido é máis apreciable a simple vista, é o de os produtos que traen menos produto. Se eu compraba a pasta que tiña 500 gramos, medio kilo, pois, se ahora colles o produto e te fixas o mellor pon que ten 400. Pero que aparentemente parece que levan o mesmo. Pasa con galletas, pasa con ovos, pasa con todo. Ti ves o packaging, digamos, o empaque é prácticamente idéntico, pero se botas contas non hai a mesma cantidade de produto e estás mantendo o mesmo prezo e o mesmo paquete. Tamén é unha maneira de enganar un pouquiño, non? Entendo que son técnicas de marketing, pero hai un pouquiño de engano nisto. Sí, home, nós entendemos que desde a asociación sempre defendemos que houbera normas que fagan que eso, igual que apreciamos o ler a etiqueta, pois que se vexa a simple vista. O que diste o produto é exactamente igual cando lo de unha maneira e doutra. E resulta que ten menos produto. Hai que estar atentos, hai que estar atentos. Cos lentes. Fixándonos ben. As veces cos lentes non é dabondo e aquí non queremos que nos enganen en nada, así que imos plantexar un xogo. Teño por aí o meu azofato oficial que xa ven por aí. A ver, David, un aplauso para él, que senón non entra. E imos xogar, vinte por aquí. Chega o xogo deste... Que nos atropela. Chega o xogo deste Nadal, que de pequenos e maiores quererán xogar con cae te quedas. Pasa por aquí, ponte ti por aquí. Falábamos precisamente desa reduflación, falábamos de envases prácticamente idénticos, pero que se nos fixamos non levan a mesma cantidade de produto. Isto, botándolle unha simple ollada, non se nota, así que imos xogar a ver que vos parece. Pois empezamos, por exemplo, por esas patacas frítidas que tes por aí. E se non vostedes dende as bolsas... No, perdón, eu vou ir ao público. Veña, xogamos co público, vale. Temos por aí dúas bolsas de patacas de tamaño familiar, digamos. Parece máis ou menos que deberían levar polo tamaño que teñen os paquetes a mesma cantidade de produto, pero non é tal cousa. Cal pensan no público que é a que leva máis cantidade? A ver, vou utilizar aquí a Francisco de portavoz. Así a ollo é difícil, Cal dis que levan máis dos dous paquetes? Que de paquetes... Cal leva máis? O máis pequeno. Leva máis o máis pequeno? Claro.
Queda menos aire. O vermello ou o blanco? Aí dos que está vendo, o máis pequeno é... O vermello, o vermello, sí. Francisco opta, o demais do público está de acordo? Sí, tamén, todos. Bueno, unanimidade, É un líder nato, Francisco, que señor, van a muerte. Imos virar, resolvemos, tendes por aí as tarxetiñas. Que pesa o paquete branquiño? 300 gramos de produto. 300 gramos. E que pesa o vermello? 248. Anda, pois non, neste caso non. Neste caso, a outra bolsa tiña máis. Había aire, pero tamén había pataca fritida. É que ahora hai que abrir a ver o que teñen. Ahora abrimos e non vai. compartimos. Temos por aquí outro exemplo. Fixadevos, deterxente para roupa, 2 envases prácticamente idénticos. Así a vista, parecen absolutamente iguais. Que pensan no público? Vou ir con a miña Cal dos dous amiga de leva máis? Carral, que antes non sabía, pero a ver se ahora sabe. Fame un sitio. Oi, chameite Francisco, era Ramón, Francisco el. Oi, ti Ramón non digas nada, El deixase levar. Con cal quedamos? O do tapón morado ou tapón blanco? Co tapón morado. Pero como te chamas? Manola. Manola, que sepa na casa está Manola no programa. Que dixo marcho da casa que sepa onde está. Parecen iguais, verdad? Sí. Eu non quedaría co morado. Parece que levan o mesmo, pero... Eu digo morado. Morado porque é un color moi de temporada, verdad, Manola? En Carral estás levando moito morado. Manola teno claro, di que o morado é o que leva máis cantidade e molo resolver. Empezamos polo outro, vale, se vos parece. Pois o branco leva 1 litro con 485 e o morado leva... Que bollo ten, 2 litros con un, sí señor, acerto. Moi ben, Manola, Pero como pode ser, Víctor, que en dous envases prácticamente idénticos haxa unha diferencia bastante notable de produto entre un e outro? No, bastante notable, no, Raquel, moi grande. Moi grande, É un robo, moi grande. casi. Estamos cobrando polo plástico da Visto así, botella. máis estreito. Si pensamos Ai, máis estreitiño. fondo... A ver, imolo Claro, poñer así. iso é o que lle ia preguntar. Polo canto. A Anda. que debemos atender Mira aquí para que como non se nos nota. Pues, enganen? habría que atender aquí, ou porque teria que poñer na propia etiqueta, se nos fixamos. A cantidade, claro. Pero si, se non vas cos lentes e simplemente te fías así do que ves á vista, pois pensar niso, non? Se é máis estreito ou máis porque isto é grande. máis estreito, realmente ten que pesar menos, por forza, claro. O que pasa é que non nos paramos tanto, non? A hora de mercar moitas veces imos ao estante onde están todos os deterxentes, parecen todos semellantes e collemos pois o que máis nos presta. Este porque ule mellor ou outro porque nos apaña. Hai que fixarse, non? Hai que ir... Unha comprando pregunta con que sentidiño. eu que fago a compra, perdón, Raquel, non sei se isto é por obligación, pero normalmente nos produtos temos os prezos que moitas veces vas ao máis barato, pero debaixo sempre hai unha indicación do que vale ese produto por litro ou por unidade. Eso non sei se é obligatorio que o poñan nos supermercados. Sí que ven. Sí que ven é obrigatorio. E esa é referencia boa, Sí, non? é referencia boa, pero bueno, non é a única referencia. Vale. Más que nada porque aquí pues, vemos que a simple vista parece que pesan o mesmo, o que son idénticos, e non son. Temos por aí as galletas das que falábamos antes. 2 paquetiños, boa pinta os dous, máis ou menos parecen bastante semellantes. Cal pensan vostedes no público que teñen máis bolachas? Que tal? Como se chama? Benina. Benina. Bueno, está vendo esos 2 paquetes. Enseñallos ben porque non son iguales, non? Con cal quedaría vostede? Con máis azuliño ou con máis marrón? Con marrón. Con marrón. Con marrón que en principio parece máis pequeno o paquete, pero ela algo Ela chirou... desconfía das cousas grandes, di non, seguro que é trampa, parece grande, pero non. Está grande xa estás ti, David, claro. Xa di que chegou. Pois vamos, resolvemos a ver cal é o que leva máis. Clara aposta. Por cal apostaba entón? O marrón, o marrón. O marrón, veña, ímonos por aquí. Chega. O marrón ten... Ui, que non o vexo, 170. E outro? 420. Ui, pois non, neste que caso... diferencia, máis do dobre. Quedamos con fame para a merenda. Comemos un bocadillo, Pois sí, boa resolución. Amañamos Comemos todo. un bocadillo. Iso é Bueno. o que se fai tamén nas bodas, Sí. non? Cando poñen poucas cousas, pois levar un bocadillo. Habrá que ir comidos da casa. Bueno, Víctor, moitísimas grazas. Tomamos boa nota de todos eses consellos que nos deche, que agora chegan unhas datas de moita compra e hai que botar un ollo se non queremos logo que se nos lamente o peto, non? Moitas gracias a vos. Moitas grazas. Pois nada, recollemos por aquí este bodegón de cousiñas, facemos un descansillo dos minutiños e xa estamos de volta con máis asuntos aquí no Quen Andai.